Luís Menor fixo balance do Ecuador do seu mandato na Deputación, destacando que foron 2 anos de intenso traballo, nos que o máis fundamental foi a subida de máis de 14 millóns de euros nos orzamentos, acadando os 105, así como a consolidación do Plan Cooperou con respecto á financiación dos concellos. En outubro de 2023 acadouse a débeda cero tras o pago a Meixa co obxectivo de desestacionalizar os servizos de Manzaneda. Foi tamén fundamental a captación de fondos europeos, con proxectos tan destacables como o PERTE de digitalización do ciclo da auga. No referido ao medio ambiente, viamos hai un momento o importante impacto que neste ámbito ten os proxectos sobre o ciclo da auga, xa en marcha, aos que se suma a xestión e recollida e tratamento dos residuos, promovendo o uso de puntos limpos e de compostaxe con bonificacións nas taxas de ordenanza de residuos. Quero indicar que 59 dos 92 concellos están dentro deste programa e somos a única administración provincial que presta estes servicios aos concellos. Quixera aquí citar a participación da Diputación de Ourense a través do Consorcio de Augas de Valdeorras, tamén no proxecto Rúa Auga, desenvolvido na Edar da Rúa, e que transformou estas instalacións nunha estación que pode rexenerar entre 50 e 200 metros cúbicos diarios de auga para rego de zonas verdes e viñedos, baldeo de rúas ou loita contra os incendios, reducido o estrés hídrico do municipio. Tamén quixo destacar o aumento de fondos para as asociacións veciñais, os colectivos sociais e as actividades deportivas. Outro dos grandes eixos de traballo deste grupo de goberno nestes 2 anos como non podía ser de outro xeito, é a política social. Iniciamos o mandato cunha estrategia de apertura e proximidade ás entidades do terceiro sector. Non só establecemos un protocolo de atención máis áxil para recibir e escoitar os problemas e demandas dos colectivos sociais, que fan unha encomiable labor achegando ata onde a Administración non somos capaces de chegar. Tamén achegámonos directamente ás súas sedes, para coñecer de primeira mão o seu traballo, a súa aportación social e, sobre todo, atender as súas necesidades. Esta política social enmárcase nunha área, a de benestar, que, ademais de traballar co terceiro sector, coopera coas entidades locais, cofinanciando actuacións municipais, así como prestando servicios sociais e desenvolvendo programas de diferentes naturalezas por e para as persoas. Fixo un repaso por moitos outros ámbitos como a cultura co cambio que se produce neste 30 aniversario do OUF, ademais do aumento da seguridade e inversión nas estradas provinciais, entre outras cuestións. Hai outros camiños, sí.